só se fala de cartos, nos van a repartir. Se un pouco mellor ou un pouco peor, pero claro, é que a PAC ten moito máis que ese reparto de cartos. Empézase un proceso de negociacións entre o Consello, que son os ministros de Agricultura, a Comisión Europea e o Parlamento. E, en canto ese proceso de negociación se cerre, cando se chega a acordo, aprobala antes de que acabe a legislatura, é dicir, maio do 19, que son as eleccións, aprobala antes de que empece a campaña electoral europea. E iso vai se aplicar no 21, entón, se agora non discutimos, no 21 o único que nos queda é asubiar. Eu xa sei que as nosas enmendas, pois, a maioría delas, polo menos as importantes, non van ser aprobadas, pero nós non podemos deixar ese espacio. Nós temos que facer as emendas, temos que discutir e temos que facelas chegar á xente. E isto temos que sacalo á luz. A nosa alternativa pasaría, porque a maior parte dos cartos de PAC foran a establecer xente no rural, a manter a xente que hai e a meter nova xente. Fai falta xente no rural. E sería un pago directo á persona, non ás hectáreas, non aos títulos, non aos dereitos históricos, senón á persona, como unha renta básica para todo o mundo que vive no rural e que exerce. E, sobre todo, tamén para que se incorpore xente, se alguén novo que chega, que se quere incorporar nunhas terras que están abandonadas, nun pueblo que está abandonado, e que empeza a invertir, a comprar cousas, a pagar a agraria, a non sei que con que. E encima vivo lexos, e encima teño que coller o coche, se teño un pequeno, para leválo a non sei onde, porque é que nunha cidade ainda podes ir camiñando. Ou tes un servicio de bus que che costa ao mellor, pois tes a tarxeta 60 céntimos, pero é que aquí non. E entón, eso é fundamental. É porque disminuye o orzamento. Estamos tamén no debate, que ainda non se aprobou, xa comentaba algo antes, do mecanismo financiero plurianual, que é os cartos que vai dispoñer a Comisión Europea para todas as políticas, deixando de que moitos países da Unión Europea deixen de ser paraísos fiscales e se coticen as grandes empresas, coticen o que teñen que cotizar, se lle poña fin á evasión e á elusión fiscal, e iso xa daba para, se todos os que teñen que pagar realmente pagaran o que lle corresponde, xa teríamos resolto unha parte importante, senón todo o orzamento. Pero, bueno, eles non queren facelo así. A industria militar, porque lle vamos dar moitísimos cartos para fortalecer a industria militar europea, e ese vai ser un gran beneficiado do novo mecanismo financiero plurianual, co cal, claro, van nos faltar cartos. Entón recortamos. E dentro do recorte está ese 5% que les falan, que logo na práctica será o que sea, vamos ver como é, da PAC. A Unión Europea vai quitar unhas normas moi xerais, e vaise decidir todo a nivel do Estado. Casi todo. Dadevos conta ahora mesmo que eso de que todo ven de Europa é certo a medias, pero moi a medias. A PAC, incluso agora, tiña moitas formas de por onde podía ir, que se decidían a nivel do Estado. No caso do Estado español, a min preocúpame, porque pode ser que o Ministerio centralice aínda máis a PAC e ao desenvolvemento rural, imos ter menos fondos, van ter que poñer máis o Estado e a comunidade autónoma, outro peligro. Eso tamén é unha certeza casi. Seguirá habendo pagos directos e reforzaránse as exixencias medioambientais e climáticas, vale? E haberá outras a maiores como agora que orixinarán outros pagos. Fálase moito dos seguros como a figura para estabilizar as rentas, é dicir, baixanche o precio, tens que ter contratado un seguro que che vai cubrir a diferencia de precio. A discusión dos precios que ten que percibir un produtor ou unha produtora de alimentos ou de produtos agrícolas en xeral empeza a desaparecer do corazón e do debate da política agraria. E empezamos a falar de axudas, primeiro teóricamente eran para compensar a caída de precios. Por que? Porque a gran industria agroalimentaria e as multinacionais o que lle interesa é materia prima barata para conquistar os mercados internacionales. E iso fano a través de manter os precios en orixen tremendamente baixos e engañarnos con un colchón desa suposto diñeiro que logo ao final véndese a propaganda de que percibimos moito. Para min é o peligroso que estamos en mãos de xente incompetente total. Unha falta de interés increíble, porque a estas alturas o que se está cocendo da PAC e que a consellera non se entera absolutamente de nada
e que diga cousas banales totalmente, como outro día no Parlamento, a preguntas de Davide, que non contestou a ninguna pregunta. Entonces, para mí, ese é o gran problema. Os grandes debates que se tenen que dar non se dan. E eles a Madrid pleganse ao que digan. É fundamental volver retomar ese planteamento de volver situar os precios en orixen como algo fundamental da política agraria. A desregulación da produción. Antes había control na produción do leite, había toda unha serie de mecanismos que de alguna maneira axudaban a regular a produción. Outra cousa é como se repartía esa produción despois entre os produtores, pero había un mecanismo que de alguna maneira permitía unha certa adaptación ou adecuación da oferta á demanda. Dous grandes eixos de política agraria que se modificaron nesta perspectiva de conquistar o gran agronegocio e os mercados internacionais. Vimos como foron desaparecendo ano tras ano explotacións e que a xente que queda non mellora significativamente. A Unión Europea sempre, sobre todo desde a reforma Maxarri do ano 82, porque antes sí que había unha política de precios, do ano 92, se planteou o tema da inversión do presupuesto comunitario e sendo principal o tema da PAC e do desarrollo rural como arma básica para o que quere en todo o mundo o capitalismo puro e duro, que é o crecemento económico ilimitado, que logo se reparte fundamentalmente para uns poucos e que nas clases traballadoras directa ou indirectamente, pois digamos que vamos cada vez a peor. A parte dos que dixo Lidia, do tema militar, dadevos de conta que está todo o tema tecnolóxico. A internet naceu da tecnoloxía militar. A tecnoloxía militar é, a parte de ser militar e a parte de ser dominio, é tamén unha punta importante da investigación porque son as tecnolóxicas. Se eu controlo o mellor armamento, podo controlar algúns países. Pero se eu controlo a alimentación, podo controlar o mundo. Vale? E entonces, a PAC e o tema militar forma parte dun mismo tema para non só controlar vía armas, sino controlar tamén vía alimentación. Xunto coa tecnoloxía e a enerxía, pois terían o círculo completo, está diseñada nese sentido. A alternativa, desde o noso punto de vista, é que quen tiñan que ser relevantes neste tema non eran as hectáreas e non eran os instrumentos empresariais e financeiros, senón que tiñan que ser as persoas que viven nas zonas agrarias. En concreto, os activos agrarios no tema das producións agrarias e os habitantes do rural no tema de desarrollo rural. Non hai ningunha posibilidade de que haxa un mundo rural vivo se non hai unha agricultura, unha gandeiría e un sector forestal que esteña ordenado, que seña racional, que seña sostenible, que seña dinámico. E entón, aquí estáse facendo todo ao contrario para que eso non exista.